satisfazón que temos con este manifesto, precisamente que suscitou o debate, tamén que suscitou moitas empatías, incluso algunhas pouco esperadas, en realidad pouco esperadas. Quero tamén agradecer hoxe aquí a vosa presenza, porque o que non se nomea non existe, o que non se ve non existe, e como di o manifesto ao fin do Apartheid, que hoxe pues, nos reúne aquí, nos xunta aquí, no Niño de Albreias e Salgas, quen escribe hoxe en galego, segundo unha tradición normativa diferente da preconizada pelas institucións, vamos argumentar sobre se a máis antiga, máis potente ou filolóxicamente mellor fundamentada, non agora. Simplemente non pode concorrer a premios, non recebe atención da escrita, non sai na foto. Quen escribe hoxe en galego reintegracionista non existe. Este pagamento é inxusto. Un pagamento inxusto e duplo no caso das quase 370 mulleres que aparecen neste manifesto. Un manifesto que recolle 1000 signaturas. Minorías que non queremos esmolas, mas que se nos aceite como parte da cultura galega todos os efeitos. Nas palestras, nas publicacións, nas campañas, nos premios. Como ben dicía Teresa Moure na presentación de Santiago, non somos o inimigo, non escribemos nunha lingua diferente. Trátase de que eu explique un pouco por que apoio ese manifesto, por que me declaro en contra desa apartheid, por que considero que non se debe facer ese cordón sanitario de que nos falaban antes aquí na presentación. Porque é de xustiza, en primeiro lugar, non? Realmente, pois, un cordón sanitario pois, pode facerse contra elementos moi nocivos nunha sociedade, non? Violadores ou cousas así, contra persoas que defenden unha causa nobre e xusta, pois evidentemente é de todo punto injusto que se realice calquera tipo de discriminación. Xa non só no ámbito de publicacións, como mesmo non debería ser, pois ningún outro ámbito. Porque eu considero que o reintegracionismo é unha causa xusta. Que entendía eu, que entendo eu ainda hoxe por reintegrar o galego, un galego reintegracionista? Pois é voltar o galego ao seu estado, que lle correspondería se non fose polas presións tan fortes do español ao longo de varios séculos. Ese proceso de reintegrar o galego a sí propio. Coincide que vai ser reintegrar o galego co portugués, porque, xa o dixera Rafael Dieste, unha cita que fago moitas veces, non? Eu escribiu el xa polos anos 20, canto máis galego é o galego, máis se vai asemellar, en palabras del, o portugués. Efectivamente, se conseguimos un galego cada vez máis auténtico, liderado de españolismos, etc., pois reencontrarémonos co portugués. Nos planos fonosintáctico, léxico, por tanto, ficaría logo a cuestión ortográfica, que sería realmente a máis sinxela de levar a cabo se houvese, evidentemente, vontade para iso. Eu vinha, digamos, suxerindo unha posibilidade de, desde dentro, traballar, agora apropiándome aquí das palabras da miña compañera de mesa, pois eso, tentar derrubar os muros tamén desde dentro, non? Os muros podense derrubar desde fora e tamén desde dentro se poden axudar, por cando menos, a derrubarlos. E algúns ainda continuamos nesa vía, que desde dentro, pois tentando pois, ampliar as marxas do galego, forzar no máximo posible pois, esa aproximación, por vía do léxico, por vía da fraseoloxía, en fin, sei que iso, pois, para moitas persoas reintegracionistas que levan xa moitos anos padecendo, non, os rigores do compromiso reintegracionista, pois é unha postura que poden considerar moi pouco relevante, moi pouco significativa. Mas eu, desde logo, non desvoto a eficacia que poida ter combinando pois, a práctica do reintegracionismo que aquí, pois, vos como Teresa, pois, están exemplarmente en práctica agora, e moitas
máis exigentes tamén fora, e combinar iso pois, con unha presión desde dentro e cara a tamén ir asentando un modelo de lingua auténtico, de calidade, iso que chamamos de lingua de calidade, e aquí eu estou na Facultade de Filología da Universidade da Coruña, tamén xa se nos critica desde outros ámbitos, fundamentalmente desde Compostela, e se fala da escola coruñesa, e se nos acusa de, digamos, sermos elitistas, a min teño chamado, chamame pedagógicos, xenófobo, etc., en cuestións de lingua, por defender un modelo de lingua cada vez máis auténtico, descastizado, etc., máis próximo ao portugués. Claro, dicen que esas son posicións elitistas, xenófobas, que se afastan do galego popular, que denigran o galego popular, etc. Desde logo non é esa a nosa intención, mas si é forzar digamos, o galego a súa norma e a súa praxe culta para ir avanzando pues, nunha desespañolización que no fondo o grave problema que acerca que é o que separa o galego do portugués, pois pues, é a españolización. Se o galego lle tiramos os españolismos, pues, encontrámonos un galego máis auténtico que é tamén un galego portugués. Por tanto, o reintegracionismo tamén honra a memoria e o legado dos nosos máis ilustres devanceiros, né? Desde Rubía, Castelao, Iqueira, até Carballo Calero e tantos outros. Né? Eu, aquí, citando Carballo Calero, dice que partillo totalmente con él aquela afirmación que fixo, que eu tamén cito moitas veces, non? O galego, o é galego castelán, o é galego portugués, non cabe vías intermedias. E eu acredito totalmente nisso. Por iso defendo esa unha vía intermedia para avanzar cara a posición o portugués, só nese sentido, de poder avanzar por aí. Non como posibilidade de que exista un galego equidistante do español e do portugués. O galego non pode estar equidistante, porque nesa equidistancia o galego vai ser devorado polo español. Venho defendendo últimamente, en vista de como está hoxe a situación da lingua, pois que tal vez hoxe sexa unha boa solución para o galego, pois irmos a unha dupla normativa, unha norma oficial interna, actual, tanto mellor vayamos, pudéssemos mellorar tamén desde dentro e desespañolizando máis imposible, o galego teria unha norma interna onde se publicaría pois, o DOGA, libros de texto, sen excluir que se puidase publicar libros de texto tampouco na outra norma, non? Mas ben, para eses usos que se consideran pois, administrativos, etc. Pois, o galego ten unha norma, logo, cada menos recoñece como norma tamén galega, a norma, ou como norma internacional do galego, a norma reintegrada ou a norma portuguesa ou galego-portuguesa como lle queiramos chamar. Eu creo que iso sería unha boa solución que desfago teria que implicar nada de discriminación de apartheid, ningún tipo de restriccións para aquelas persoas que practican a norma reintegrada. Se partimos da idea do que eu dicía antes, que o portugués nunca pode ser considerado pues, unha lingua allea, unha lingua estranxeira na Galiza. Entón, a partir de aí, pues, penso que poderíamos avanzar. Temos aí un modelo noruegués, non? Noruega, pois pues, aí conviven dúas normas, e non pasa nada. Pois non ser inclusive, pois, se cadra con máis fundamento, porque temos esa vertente internacional da nosa lingua, que se aprobou a lei Paz Andrade, esa lei do aproveitamento contra a lusofonía ou algo así. Tamén aí se pode tirar algún proveito, hai que, desde logo, comprometerse máis, digo, por parte das autoridades galegas, non? Por parte do goberno galego, etc. Claro, se si logo unha lei que é unha cousa de mínimos, non? Para ao menos dar un pequeno paso que o galego pois poida visibilizarse aí en relación cos
portugués, pero claro, eso tiene que, como menos, cumplirse, ¿no? Extenderse todas aquelas posibilidades que permite. É algo, a primeira consecuencia que teria que ser, e tamén o teño defendido xa en bastantes ocasións últimamente, pois que sería a extensión do ensino do portugués como materia, como lingua de ensino obrigatorio, pois, eu diría en todos os niveis. Está claro que agora, pois, tal vez pola vía de modificar unha normativa oficial, hoxe por hoxe é totalmente inviable, tal como están hoxe as coordenadas, a relación de forzas, etc. etc. Non? Mas pola vía de que o portugués teña unha clara presencia na sociedade galega, e que todo o alumnado coñeza a norma portuguesa e poida ler que pode lerlo hoxe, mas desde logo con dificultades, ou ás veces con dificultades que son tamén muros interiores, non? De Salvastián un pouco, mas se na escola se aprende o sistema ortográfico e as peculiaridades, é dicir, lingüísticas máis destacadas, etc. Iso, desde logo, vai permitir que o portugués se faga presente, sexa unha lingua que hoxe por hoxe, aquí non ten prácticamente presencia, non temos televisións portuguesas que mínimamente se poidan ver, digamos, a un nivel amplo, sempre, fora dos as que son de mediante pagamento, etc., pois non hai posibilidade, nin temos xornais, nin temos revistas portuguesas que circulen polas librerías, mesmo a difusión do libro portugués é moi reducida, etc. Por tanto, o converter o portugués en materia de ensino, materia obrigatoria de ensino, pois sería un paso, creo, que moi importante nese sentido, e logo, pois, iso podería ir eliminando moitos obstáculos, tamén moitos muros mentais que hai a respecto da relación entre galego e portugués, e se cadra, pois podría chegar un momento por esa vía que, ao final, a propia sociedade galega, máis veces escolarizada en galego, familiarizada co galego, a través das posibilidades de comunicación, etc., pois a propia sociedade galega dice que realmente era ridículo xa manter esa dupla normativa, non? Que entón xa outra xeración posterior a miña, porque moi ben dicía aquí o noso presentador que eu sou do século pasado, pero xa bastante pasado, xa moi bello, e seguramente eu xa non o verei, mas outras xeracións máis novas do que a miña, pois acabarían por ver ridícula esa dupla normativa, acabaríamos asumindo o que eu considero que é a perspectiva de futuro para o galego, que é pois, estar ao lado, como dicía Castelao, próximo, confundido co portugués, e que un sistema ortográfico que nos reintegre no noso ámbito e que nos reintegre tamén coa nosa historia. Que non se trata de que as grafías cedillado, o iota, o ve, etc., pois que sexan portuguesas, que son as grafías galegas, perdemos que levaron a Carlos Casares, inclusive no momento, a falar da ortografía do galego como algo, dixera él, agora non sai a palabra que utilizará él, mas algo así como estrambótico, algo estranho, somos a única lingua románica, e mesmo non románica, que escribe xente con ese xix. Normalmente sabemos cales son os poderes da cultura galega e sabemos contra que está o integracionismo, mas temos no manifesto asignaturas de persoas que ven por militancia política, que ven por pertencer a corpúsculos ou círculos próximos a ou, bueno, por ter feito declaracións claramente anti-integracionistas, podría pensarse que non ia asinar, mas asinar. E iso indica que hai unha mudanza, polo menos en esos termos éticos os que se refiro ao manifesto. A injustiza, facemos parte da cultura galega ou da canadiana? Pois se facemos parte da cultura galega, queremos estar. A xente parece que só recoñece. E daquela, son así como duplas as preguntas, a Moncho lle preguntaría que está pasando coa Escola da Coruña, porque estamos na Coruña, tú és profesor da Universidade da Coruña, eu que sou profesora da Universidade de Santiago, teño sido convidada moitas veces á Universidade da Coruña, e agora aquí me faltan compañeros e compañeras
liceos, igual que me faltan as asignaturas no manifesto. Faltame no sentido, ese sentido literario. Ahora vamos a ese sentido do que denuncia o manifesto. Si tú escreves nunha norma e te convidan e din que moi ben o que escreves e pasas a escribir outra norma e entón non van os teus actos, además de non lerte, non convidarte, entón o apartheid non é só o que faga a Real Academia Galega, non é só o que faga. Tamén se está facendo desde micropoderes institucionais como a Universidade da Coruña, que non por ser alternativa deixa de ser un poder institucional. Preocúpame esa posición, e tú defendiches moi ben ese reintegracionismo norma oficial, como sempre fixiches na tua obra, e defendiches moi ben a tua postura tamén aquí intelectual e ética de un estou, mas fiquei un pouco atado polo acordo do 2003, e nos comprendemos. Eu non creo que ningún reintegracionista espere que tú agora digas e agora vou polo manifesto vou facer reintegracionista. Non, mas claro, que pasa con esas pontes que se perderon? Esos que erades quasi reintegratas e agora de repente non apoiades, tú sí, non apoian un manifesto que está dicindo es que se exclue parte da cultura galega con tanto nacionalismo que hai na Universidade de Coruña. Claro, podo falar por mí, por os outros, por as outras persoas, pois xa non podo falar, non? Mas, non, a verdade é que, sinceramente, non sei, porque non comentamos isto, tamén, non sei se realmente foron convidadas a asinar isto, non o fixeron, aí sorprenderíame, mas non o sei. Con todo, eu penso que ainda hoxe, o profesorado, unha parte importante do profesorado de Filoxía Galega da Universidade da Coruña, pois se nos ve desde a Filoxía de Compostela tal, pois como perigosos, como elementos que estamos traballando para o inimigo e tal. Por iso, porque hai unha apartheid tamén sobre vos, por iso era lóxico colectivamente sumarse a denuncia. Mas, a mí pareceme que non habría ningún problema, penso que a posición xeral debe ser a apoiar. Pois como nós xa fixemos convites e non foron respondidos, ahora vamos delegar en ti, que mañá convides a comunidade, as persoas de Gasolín e que teñamos esas. Pois, hai un traballo diplomático. Farei, algo farei, desde logo, non? A ese respecto, cando menos comentalo, penso que aí que non habría, penso porque entendo que están nesta liña.